Bueno, pois, boas tardes a todos e a todas. Bueno, é un placer inaugurar aquí este proxecto da Deputación no noso Concello. Este proxecto aquí faltan páxinas e é un placer, bueno, pois eso, dar a coñecer e falar de todas estas mulleres que formaron parte da nosa historia que fai, que sexamos como somos en cada concello e que, bueno, dende a Deputación e dar grazas a deputada Victoria Alonso que pensasen e a xente que forma o seu equipo que pensasen no Concello de Cangas para comezar esta andaina deste proxecto, falando, ademais, de alguén para nós tan significativo e que forma parte tan importante nosa como pode ser María Soliña. Entón, bueno, lle deixo a palabra a Victoria e moitas grazas. Moi boas tardes a todas, a todos. Nada, pois tamén temoslle que dende a Deputación agradecer ao Concello pois que tivese a ben que poder estar aquí e poder facer esta charla no Concello. Este é un proxecto que nos presentaban dende o Cable Inglés, que despois Miriam xa subirá e xa vos comentará un pouco máis, pero que consideramos que é axeitado porque cando facemos un recopilatorio e cando pensamos nos persoeiros históricos que foron relevantes, pois tradicionalmente sempre nos nomean homes e hai mulleres que teñen unha traxectoria incrible, pero que as descoñecemos, que non son tan famosas, das que non se soe profundizar tanto. Por iso este proxecto trata de cada mes poñer en valor unha figura dunha muller. Empezamos no mes de xaneiro con María Soliña, xa vos comentarán máis da súa figura, que vos tamén xa a coñecedes, pero despois na charla falaremos un pouquiño máis dela. E convidarvos tamén a que se queredes participar nas vindeiras charlas, porque vamos a falar de mulleres que teñen unha traxectoria increíble, que tanto persoalmente foron moi relevantes como no aspecto social, laborable, que tiveron para a sociedade unha importancia especial e que non as nomeamos, non se fala delas, pero que hai que empezar a falar tamén delas, non tanto deles, que eles xa falan eles mesmos de si mesmos, e nós tamén temos que falar de nosoutras porque temos que querernos un pouquiño máis, que ben o merecemos xa. Bueno, darlle as gracias ao Concello, darvos as gracias a todas, a todos, e xa vos deixamos en mans delas para que nos falen de María Soliña. Moitas gracias. Boa tarde a todas e a todos. Grazas, Guillermina. Grazas por achegarvos a este faladoiro que, como apuntaban, o primeiro que facemos dentro desta colección, aquí faltan páxinas, que ten como obxectivo dar a coñecer historias de mulleres galegas extraordinarias que non sempre saen nos libros, aínda que o merezan. É ben sabido que medramos cun déficit alarmante de referentes femininos e que aínda hoxe os libros de historia que se utilizan nas nosas escolas ofrecen unha visión nesgada e parcial da realidade e do mundo. Parece que só os homes participaron nos feitos que conforman o noso pasado e, por tanto, só eles influíron na construcción das sociedades actuais. Pero sabemos perfectamente que iso non é verdade. As mulleres fomos axentes activas, canda os homes, participamos con eles nos cambios sociais e, ademais, contribuímos tamén a xerar coñecemento. O que sucede é simplemente que esas achegas das mulleres non foron rexistradas. Por iso faltan páxinas, faltan moitas páxinas e ese é o obxectivo desta colección,
que creo que é importante lembrar que non é só unha cuestión de xustiza, é unha cuestión de educar en igualdade. E para iso necesitamos todos eses referentes de grandes mulleres como as que forman parte desta colección, que é unha colección de relatos sonoros, un proxecto moi valente e moi completo da Deputación de Pontevedra, a quen agradezo en nome do Cable Inglés pois ter a sensibilidade como administración para entender a relevancia e a importancia social do proxecto e por acollelo dunha forma tan xenerosa e tan comprensiva. E como decía, son en esta primeira entrega, porque como xa dixemos en decembro na presentación oficial na Deputación de Pontevedra, a colección nace cunha vocación universal e esta sería unha primeira entrega que está circunscrita a 12 mulleres que en algún punto da súa traxectoria vital ou profesional tiveron relación coa provincia de Pontevedra. É unha colección de podcast que se complementa con roteiros autoguiados e con faladoiros como este. Hoxe iniciamos o percurso que se vai estender ao longo de todo o ano, un faladoiro cada mes, e o día seguinte do faladoiro pois se publica o podcast e o roteiro autoguiado que se pode consultar na web da Deputación de Pontevedra. É dicir, hoxe estamos aquí e mañá, a partir de mañá, xa poderedes escoitar o podcast e acceder á información do roteiro autoguiado na web da Deputación. Estamos, pois, como estades xa notando, moi entusiasmadas con este proxecto e, ademais, fainos especial ilusión abrir a colección coa figura de María Soliña, coa figura dunha bruxa, da bruxa que levamos dentro todas nós, porque xa sabedes que somos as netas das bruxas que queimaron e das que non lograron queimar tamén. E para falar de todo iso, acompáñanos hoxe Guillermina Domínguez. Benvida, Guillermina. Guillermina Domínguez Touriño naceu en Santiago de Compostela, alá polo 1953, nun contexto pois moi diferente ao de hoxe para as mulleres. Estudou filosofía e letras daquela, na especialidade de historia e dentro dela pois interesouse pola etapa medieval. Formou parte do colectivo María Castaña, onde publicou traballos como Materiais didácticos para unha visión non androcéntrica da historia, Muller e traballo ou As mulleres na historia. Xa moi de volta do feminismo, pero sempre con ganas de seguir aprendendo, pois tamén cursou a finais dos anos 90 o máster da USC Educación, Xénero e Igualdade. Ten publicado traballos como Arte invisible, as mulleres na arte, obxecto e suxeito, ou Textos para a historia das mulleres en Galicia. E tamén outras separatas coa Deputación de Pontevedra, entre as que destacamos 3 mulleres galegas de armas tomar: María Valteira, María Castaña e María Soliña, que é polo que hoxe a convidamos a estar aquí con nos. Benvida outra vez e moitas gracias por aceptar o convite. Moitas gracias a todas e todos e a Diputación e ao Cable Inglés por acudir a min, que ao fin e ao cabo son unha profa de historia de toda a vida, acabome de xubilar. Encantada de ser profa, porque sí que me gustaba moito a miña profesión e ainda non entendo como estou xubilada, pero, bueno, aos 70 mándate fora. Pero para min a historia das mulleres foi sempre unha preocupación que, cando me din de conta, tras estudiar a carreira, que no medio da carreira non me dira de conta, valga a redundancia, de que faltaban mulleres, porque cando estaba estudando nos anos 70, pois a verdade, antigua, medieval, moderna, contemporánea, resulta que non me dira de conta de que pasaba, pero onde estaban as mulleres que eran as colaboradoras da historia, porque a historia faise polo menos a metade, xa non vamos a botar porcentaxes máis altos, pero de inicio a metade seguro, 50-50, non? E non entendía como non as botábamos de menos, non? Entón, a partir de aí, empecé o recorrido, pois fai 45 ou 50 anos.
empecé o percorrido de investigar, de traballar e de buscar referentes que ademais penso que a historia precisa no bacharelato ou na secundaria, nos estudos, se non hai referentes o noso alumnado, as nenas e rapaces e rapazas, como van a mellorar este mundo se non teñen os referentes de xustiza, de equidade? Non se pode, é imposible, porque ao non ter referentes ti non tens onde agarrarte, non? Como, quen te representa a ti? Isabela Católica? Pois mira, non. A verdade, a min moito non me representaría, non? Que di Isabela Católica, pois di, me dá o mesmo, non? Pois eso, Juana la loca, la pobre, que non era loca ni para nada, todo o contrario. Vas a arte, quen te representa a ti? Picasso, Miguel Ángel? Non, a mí me representaría Sofonisba, ou Artemisia, ou Maruja, o Lavaro, o Maruja Mayo, calquera delas. Entón, se ti na escola non tes ese tipo de referentes, é complicado agarrarse, non? Porque os rapaces sí que teñen referentes, porque desde Alejandro Magno para diante ou máis atrás, non? Teñen homes por todos, guerreiros, superguerreiros, fortes, grandes, estupendos. E nós, onde estábamos? Bueno, Cleopatra, que era moi mona, catro que saen por aí, non? Pero todas eran o guapas, o nais de, case sempre nais de alguén, ou esposas de alguén, ou amantes, que tamén, e tairas, por exemplo, que eran moi importantes en Grecia. Entón, esa historia queda cosa. O que eu intentei ao longo da miña vida de profesora, non tanto de investigadora ou de buscar e tal, foi transmitirlle ao meu alumnado aquilo que non estaba nos currículum, non? O cal non deixou de ser problemático ás veces, porque, claro, tes unha consellería ou un estamento superior que te di, chucho, eso non, o currículum non, o currículum, hai que ir polo currículum. Este ano tivemos a sorte, o curso pasado, porque eu ainda fixen a selectividade en xuño, tivemos a sorte de que entraron en arte 8 mulleres. De toda a historia da arte do mundo mundial, entraron 8, pero eu alegreime moitísimo, porque, bueno, despois de 40 anos aí pelexando, pois 8 mulleres. Claro, todas moi de agora, non? Moi contemporáneas. A máis antiga creo que era Maruja Mayo, creo. Bueno, non, e Frida. Pero despois para atrás nada. Eu teño recopiladas do século IX. O sea, que de aí para diante hai... E cada vez que empezo a traballar un pouco máis, siguen saindo. Pois esa é a realidade, a historia. Bueno, pois imos entrar xa en fariña con María Soliña. Bueno, todo isto, perdón, é un atrevemento que eu veña a falar de María Soliña aquí. Síntome un pouquiño avergonzada, dame un pouco de vergonza, sí, porque non sei que vou dicir eu que non saibades vos. Ademais, síntome moi nerviosa de estar no mesmo sitio que estuvo esta muller que tanto admiro. Grazas. Bueno, eu creo que nos vas... Estou convencida de que nos vas a chegar un pouquiño máis de luz, sempre é posible. Eu quero comezar preguntándoche que nos indiques cando comeza realmente o Calvario de María Soliña. Bueno, máis o meu pensamento, o Calvario de María Soliña empeza cando nace, como todas. Cando nace muller. Ese xa é un calvario en si mesmo, non? Logo, depende da época, depende das circunstancias, das que tivo ela, das que tivemos nós, das que teñen, as que veñan, pero o primeiro calvario é nacer muller. Iso é un esforzo xa. Parir mulleres e ser muller xa é un calvario en si mesmo. Para min, ela, claro, moito máis no século XVII. Se hoxe é problemático ou preocupante nacer muller, fixadevos o que pode ser no século XVII, non? Penso que melloraron as cousas, senón estaríamos todas... Bueno, eu, por suposto, estaría morta na Inquisición, xa fai moito tempo. Pero sí me parece que ser muller xa é un calvario en si mesmo para este tipo de mulleres, non? Bueno, e índonos un pouco ao contexto histórico que a marca, está o ataque dos corsarios berberiscos aquí na ría de Vigo e moito máis ferozmente en Cangas entre os anos 1599 e 1639 e
Que papel tiveron eles? Aí, digamos que é onde se enmarca ese calvario máis alado que temos todas cando nacemos mulleres, pois o dela, non? Porque con ese ataque a situación da vila muda e aí é onde ela pois comeza a ser un obxectivo, non? Pero vamos a ir un poquinho máis atrás e vamos a pensar cal foi o papel que tiveron as mulleres en ese ataque dos corsarios á vila de Cangas. Bueno, eu penso que foi o mesmo papel que dos homes, defenderon con uñas e dentes, defenderon o que era seu. O que pasa é que falamos de las Agustinas de Aragón e de las Marías Pitas, e resulta que María Soliña, con todos os respetos, pois como María Pita é algo máis. Pero non sei por qué, pois se lle dá importancia a unhas, a outras non, supoño que por, non sei, por niveis sociais ou por niveis de outro tipo, non? Pero supoño que o traballo delas, aparte de que eran mulleres traballadoras, eran mulleres, por iso eran bruxas, porque as acusaron de bruxas despois, porque eran mulleres libres, mulleres, en certo modo, independentes no sentido de que económicamente sostiñan. María Soliña tiña o seu, entre comillas, negocio, non? Defenderon o que era de seu, non? Como non se vai volver tola, que era para volverse tola, non? Que de repente da noite para mañá te quedas sin nada, e te quedas sin home, sin fillo, sin nada de nada. Pois, obviamente, elas defenderon o que era de seu. Podese dicir que organizaron unha resistencia? Sí, totalmente, pero en todas as guerras, en todas as batallas, en todas as situacións complicadas, as mulleres están sempre, non estarán en vanguarda, pero están en retagarda ou ben sostendo a vanguarda, porque sí que exercen un papel importantísimo en todas as guerras, aparte de ser tamén as primeiras encausadas, porque son as vítimas de todos os procesos de guerra, non? Son as violadas, son as forzadas, son as secuestradas, por suposto, pero aparte de, por desgraza, ese papel que si se nos dá por ser muller, si están sempre na retagarda por non estar en vanguarda cando tamén estaban, porque na historia antigua aparecen moitas historias, non mitos, moitas historias de mulleres que estaban en vanguarda. Bueno, para poñernos en situación, en aquel momento Cangas era unha próspera, moi próspera vila mariñeira, de pescadores, diso vivía a vila, e en concreto, pois, María Soliña pertencía a unha familia que levaba este negocio por toda a ría. O seu home, Pedro Barba, tiña unha dorna grande, coa que se pescaba e o peixe que se pescaba o comercializaban aquí en toda a ría, non? Esa era a súa situación, tiñan propiedades e... Era salgaba, me parece que salgaba, ademais, había salgado de sardina, creo que era. O que sucede tras o ataque é que a vila queda arrasada e con, bueno, pues con unha situación moi dura, non? O pobo, a partir de aí, pasa miseria, e se o pobo pasa miseria, a nobreza tamén, porque cando o pobo non pode pagar, inviernos, etc., pois xa sabemos que é o que toca, non? Entonces, que plan trazaron, porque foi un plan, a nobreza e o clero para recuperar o plan sempre é o mesmo, creo que hoxe en día tamén podemos ver. Os ricos son máis ricos aínda e queren ser máis ricos, e por suposto quen vai pagar todo iso van a ser os pobres, non? E vaise buscar os medios de tal xeito que sigas mantendo a riqueza dos ricos, e aí está a Igrexa, que aquí, por suposto, quen vai ter un papel fundamental vai ser a Igrexa, a nobreza tamén, pero a Igrexa é fundamental. E a Igrexa nese momento vaise nutrir de todo o que a xente que ten algo, e algo significa, ainda por riba, eres viúva, tes dereitos de presentación. Esa era a miña pregunta. Pois xa estás enfilada, non? Pois mira, fácil ser bruxa. Que eran realmente os dereitos de presentación que tiña María Soliña? Os dereitos de presentación en Aldán, en Moaña, eran sobre, bueno, ti falabas tamén da colexiata de Cangas, pero a colexiata teño entendido que eran dereitos de sepultura. Os dereitos de presentación eran de Aldán e de Moaña. E aí ti tiñas dereito, aparte de nomear ao párroco que fora, de cobrar determinados impostos, determinados tributos, por lo tanto era unha financiación continua que tiñas, que herdabas, ademais, eses dereitos se herdaban, non? Eso é un negocio pingüe para a Igrexa nese momento, separar os laicos e veña, todo isto para min, non? Como faz? Bueno, roubalos directamente non, pero
é moi fácil, ademais, Eduardo, si por encima tes así unha pinta de tola, porque vas pola praia de Balea e a gritar como unha tola, por Pedro Barba, pois está claro que estás volvendo de tola, que eres un pouco bruxa, feiticeira, que supoño que si hai algunha testemunha, teño por aí no libro, de veciños e veciñas que bueno, que cando os chama a Inquisición, pois din, bueno, si un día vin facer non sei que, outro co galo, con no galo, bueno, todas esas tramas que os propios veciños e veciñas que afeciñanzan, eso foi tremendo, non? Porque Esa é a pregunta. Quen acusou a María Soliña e en que se baseaban as acusacións? as acusacións fundamentalmente en que era bruxa, de repente, que era o que me parece que temos por aí. Ata ese momento non eras bruxa, eras unha señora, pois eso, peixeira, e traballabas, e tiñas unha... E de repente daste, porque, bueno, pois é unha maneira de convertilas, e un pouco polo que vos digo aí, non? Que a historia de todos os tempos é a de hoxe, especialmente nos ensina que as mulleres serán esquecidas se elas se esquecen de pensar sobre si mesmas. Que o decía antes Marían un pouco, non? A historia dos homes está transmitida por homes, tanto antropolóxica como históricamente, como artísticamente. Entón, se nós non nos ocupamos tamén de transmitir a nosa historia, o gallá, que eles nos axuden e que estén con nós, pero fundamentalmente ten que ser unha preocupación nosa. Da mesma maneira que, como dice aí Luis Peters, pois que foi unha xornalista e escritora que publicaba co pseudónimo masculino Otto Ester, ela con pseudónimo masculino, porque todas teñen pseudónimo masculino, están detrás dun home, incluso ela, e que recoñecida como unha das fundadoras do feminismo alemán, participou activamente na Revolución de 1848 en Alemanha, demandada a situación educativa e económica das mulleres. Esa foi unha preocupación dun montón de mulleres antes que nós. María Soliña, que vivían na Cangas, claro, que non é Madrid, nin Barcelona, nin Bilbao, pero que era unha muller productiva, unha muller traballadora, unha muller con unha certa liberdade económica, ou polo menos independencia económica, e de repente é bruxa. Porque sí, quen a denuncia? Pois a denuncia, entre as denuncias que exista hai testemunhas, insisto, de veciños e veciñas que din que viron cousas raras nela, aparte disso está a Inquisición, que non é, a Inquisición en Galicia non é das primeiras que ven, nin é tan querida como outras partes de España, pero chega, e cando chega arrasa. E arrasa porque o que lle interesa son, obviamente, as posesións económicas. En este momento Cangas era un desastre como estaba, claro, arrasada completamente. Entón, quen a vai denunciar? Pois os veciños e veciñas e a propia Inquisición. O que pasa é que, ademais, creo que por aí, logo me preguntabas ti que tipo de xuíza, se era xuez civil ou se primeiro era... Bueno, normalmente con estas mulleres, sí, tamén quería que nos falaras diso, hai un doble proceso, porque María Soliña é verdade que foi levado aos calabozos da Inquisición en Santiago, pero antes pasou pola xustiza ordinaria, porque había un doble proceso. Primeiro pasaban pola xustiza ordinaria, que eran unhas torturas aínda máis despiadadas que as da propia Inquisición, e despois, cando xa conseguían tras esas torturas que las confesasen, entón pasaban a Inquisición e a tortura continuaba, pero ali xa chegaban moi diezmadas e moi deterioradas mental e físicamente. Sí, o primeiro, bueno, antes me interesa que leamos ese tipo, mira, aquí está a última que de María Sagra, e que sigue movéndose. Dice, somos a única maioría que temos sido tratadas ao longo da historia como unha minoría. Somos maioría e estamos estruturadas nas institucións sociais como se fósemos unha minoría, por exemplo, a escravitude negra, dependendo do momento histórico. E esa é unha realidade. Somos unha maioría aplastante de población na humanidade, somos 8.000 millóns de persoas agora mesmo, pois poñámoslle que 4.000 millóns somos mulleres. Ben, María Soliña, como era o que estábamos falando? Estábamos falando do doble proceso. Sí, o proceso civil, porque primeiro a denunciaban, non? Pasaba como un xuizo civil, pero a tortura era tal que eu creo que xa a tortura da Inquisición, que pasaba a Inquisición, non sei se era mellor ou peor, pero debía de chegar xa prácticamente defenestrada, non? Dicindo, mira, xa non podo máis. Ela chega
incluso, creo que iso sabedes vos, que vou dicir eu de María Soliña, insisto, pero a min chamoume moita atención que ela declara ter relacións carnais co diaño. Chega a declarar eso no local maravilloso da Inquisición, a ver se isto funciona de unha terceira vez, porque non funciona moi ben. Bueno, eso sería o dereito de presentación de San Martiño de Moaña e o de Aldán. Esta é a colexiata de aquí, non? Que é os dereitos de sepultura. Este sería o edificio da Inquisición de Santiago, que hoxe, por suposto, non ten nada que ver, que é onde está o Hotel Compostela, máis o Banco Santander. Pero aí eu teño unha anécdota de cando, aí xusto en esta escena, en esta rúa a que sube, teño unha anécdota de cando era pequena, que miña nai, cando pasábamos por aí, cando íbamos para o colexio, aí había unha rese, un enrexado, e sempre nos dicía, non miredes para aí que saen todas as bruxas. Isto en 1960, porque no 1953 nacín eu, e miña nai ainda decía aí, é dicir, que por tradición oral, que tamén é unha tradición feminina, todas esas tradicións, a veces lendas e mitos son femininas, porque as avós de sentadas na lareira, de veña a contar, e veña... Pois esa era a Casa de Inquisición, a segunda, porque a primeira estaba no Palacio de Monterrey, que xa non existe, por suposto, en Santiago, pero despois hubo un pleito e todo, sigue movéndose só. Un pleito e todo para conseguir esta localización. Bueno, pois cando ela chega aí xa vai queimada totalmente pola situación civil, non? E polo xuízo civil que se lle fai con todas as testemunhas que son as que recollo eu aquí no libro, que son tremendas as testemunhas de veciños e veciñas, de que fixo, de que non fixo, cousas, pois non sei, algunhas así por riba. Declarou ser bruxa había máis de 25 anos, que renegara de Deus e fixera algúns danos e tamén tivera actos nefastos co demo, acudindo a tal fonte con moitas bruxas. Claro, rematas recoñecendo o que sexa, porque a presión viúva soa con todo en riba, con eses dereitos que non son, que queren cobrarse, pois obviamente rematas recoñecendo de todo. Que pasa con María? Que levana para Santiago, as torturas tamén eran finas, de feito, nos planos do edificio da Inquisición aparece unha zona que era a de tortura, separada de todas as zonas, que era de torturas. Se chamaban así, sin cortarse un pelo. Por suposto, non era con camas ni con nada, era unha zona de salvaxe de todo e tratar as mulleres. Ela, de feito, morre, se supón, porque non hai corpo, non hai ningún coñecemento de data nin de nada, pero se supón que morre, que a deixa morrer directamente. Co cal, a Inquisición, que é outra das cousas que falábamos aí, Marián e máis eu, a Inquisición en España non matou a tanta xente. Bueno, a Inquisición en España fixo o mesmo que en todos os sitios, matou. Que pasa? Que non hai tampouco estatísticas, bueno, aparte que a estatística non estaba inventada, pero aparte diso, as mulleres non se connotaban tampouco, para que? Non se facía relación de mulleres, ademais bruxas, o sea, era o normal, non que morreran, porque eran bruxas, había que ir morrendo. É dicir, que non hai demasiada así, pois teño por aí datos, 3.000, 5.000 en toda España, bueno, sí. Digamos, perdona, Guillermina, que se contabilizan as que se queimaron, as que por suposto. Despois dos procesos foron condenadas a fogueira. E a que non quedaba máis remedio, porque a fogueira era pública, ademais. Houve moitas que morreron no medio do proceso, no medio desas torturas infames. A maioría. O que comentaba eu é que os protocolos da Inquisición, sendo duros, non? Pois marcaban incluso descansos. Había que... sí, había un médico incluso... Tedelo recollido no podcast, mañá cando escoitedes, pero había un protocolo... E había un médico que as curaba das feridas que lle facían eles mesmos. E logo continuaba a tortura, pero había un protocolo. É moi curioso. No xulgamento anterior, no civil, non había ningún tipo de protocolo, norma, límite. Aquilo era a vontade dos que estiveran... Da mala besta que te tocara para facer a tortura. Pero as da Igrexa, son moi caritativos, eles
pois claro que poñían un médico para que te curase as feridas e logo volverte a producir as mesmas feridas ou peores, o sea, que non entendo moi ben o do médico, pero bueno, queda mono, non? Queda bonito que fora a caridade cristiana esta de curar as feridas. En Cangas, ademais de María Soliña, houbo moitas outras Sí, mulleres xulgadas sí. por bruxería e chama a atención que a súa filla, Dominga, Sí. non fose tamén acusada, pois porque a tradición dicía que a bruxería se transmitía de nais a fillas, non? Teóricamente sí, eu teño entendido que sí que se, pero supoño que, como neste caso concreto de María Soliña, de Elvira e das outras que están por aí, varias, que son 6 ou 7 nomeadas no libro, supoño que ao perder os intereses que tiñan económicos, ao conseguir os intereses económicos con María Soliña, a filla non tiña nada. A filla non lles interesaba para nada, porque a filla non tiña xa nada. Entón, para que vou... Digamos que María Soliña era unha presa gorentosa, porque era unha viúva Claro. ben posicionada, no momento en que a súa familia xa queda, desposeída de todo, a súa filla... A nosa non boa é o amiga exemplo. Silvia Federici explica moi ben o tema do traspaso do feudalismo ao capitalismo entre a Idade Media e a Idade Moderna, non? E como aí hai un control polas mulleres, incluso un control do corpo das mulleres, control que eu sinto moito, pero en certo modo casi o vexo hoxe en día en algúns termos, non? Como está pasando co tema do aborto e de tema... Hai un control sobre os nosos corpos e a nosa productividade como mulleres e como elementos de productividade, nese caso demográfica ou de traspaso de valores ou de... Entón, a filla de María Soliña aquí non é ninguén, porque non ten nada. Ela queda desposeída totalmente, cando a súa nai... Entón non lles interesa. Claro, como a bruxería, outras bruxerías, eu supoño que as bruxas de Zumalacárregui, as bruxas europeas, as bruxas de Harley, supoño que aí había como máis estrategias as bruxas que denunciaba a Goya, non? Pois probablemente había como ese cadro, non? Pois probablemente había unha transmisión de nais a fillas, pero aquí había intereses económicos puros e duros, o sea, isto foi un arrase. O que sucedía moitas veces tamén, claro, que durante os procesos de tortura se lles obrigaba a denunciar a outras mulleres, familiares, amigas da víctima, e se creaba un efecto bola de neve terrorífico que, por exemplo, como ti comentabas, en Navarra, en Zugarramurdi, pois acabou afectando a 5.000 persoas acusadas de bruxería, das que logo finalmente, como sabedes, se queimaron a 6 mulleres. E todo isto a raíz dun libro, o Maleus Maleficarum, coñecido tamén como O Martelo das Meigas. Que era este libro? Que contía? Sí, ese libro que contiña era o tratamento de como, bueno, por exemplo, nesa imaxe de como descubrir a unha bruxa era se tiñas verrugas, se tiñas lunares, bueno, a min xa vos digo que eu iba directamente ao catafalco, porque estou chea de verrugas, lunares e de todo. Entón era unha maneira de descubrir quen era a bruxa. Lunares, veña, fora. Entón, de feito, as de aquí, no libro este, que non me sa... aí está. En 1484, o inquisidor alemán Heinrich Kramer pediulle ao Papa Inocencio VIII e que os papas tiñan de verdad, unha maneira de facer, porque foi o Papa tamén o que sacou a bula periculoso prohibindo ás mulleres ter propiedades e metelas a todas en clausura. As mulleres ata o século XII non estaban en clausura, as monxas. Eran libres no sentido de que non estaban encerradas, pero a partir de que empezan a ter poder, é que o poder, detrás de todo isto está o poder. E o poder, quen ostenta o poder, non lle interesa que o sexo débil, ainda fai pouco que escoitei isto de sexo débil, non fai nada, fai 2 semanas ou 3. O sea, que non nos podemos escandalizar de que isto este, en certo modo, involucionando. E esa involución pertence a que a sociedade inteira, e por suposto as mulleres, non esteamos pendentes de que isto non pode suceder a estas alturas de século XXI. Non imos voltar ao século XIX ou XVII. Bueno, pois nese libro, en resposta ao pontífice, emitiu unha bula
na que condeaba a práctica e pedía aos bispos que apoiasen aos inquisidores na súa tarefa de erradicala. Pero Cramer foi máis aló. En 1487 publicou, en colaboración con Sprenger, tamén inquisidor, un extenso tratado sobre como identificar, interrogar e castigar as que practicaban a bruxería, e incluía nel, supostamente sin autorización previa, a bula papal por vía de legitimación. Era a primeira edición do Malleus Maleficarum, o martelo das meigas. Era un libro que te enseñaba como tiñas que torturar directamente a quen fora acusado pola Inquisición. O que pasa é que, curiosamente, a maioría moitas delas eran mulleres, porque o da bruxería era algo como moi xugoso, moito xugo, porque era moi doado ser bruxa. Calquera cousa que te saíras do carreiro que estaba feito para as mulleres, e saías un pouco, xa estabas acusada de bruxa. No caso de María Soliña, pois, levados os días de hoxe, sería o mellor un caso de estrés postraumático, non? Sí, Ela claro. estaba moi afectada pola perda do seu home Pero que é moi doado que as mulleres nos acusen sempre de, a ver, de histéricas, porque obviamente o útero o temos as mulleres, e histeria pertence no grego á palabra de útero, non? Que nos acusen de que estamos dramatizando situacións, que nos acusen sempre cando temos unha situación un pouco, bueno, pois que produce desequilibrio, obviamente. Eu supoño que a calquera home tamén lle produciría desequilibrio que lle mataran a muller e aos fillos nunha guerra, supoño. Pero nós temos aí a grandeza, entendes, de ser de repente volvernos completamente estolas, como di Celso Emilio Ferreiro no seu poema, non? Hai que soliña que daches. Pois claro, quedou sola, e a máis non me extraña que fora pola praia a chorar ou a berrar ou a decir, pois, por que me tivo que pasar isto a mí, non? Bueno, en realidade, ela o que estaba esperando era que o mar devolvese eses corpos para darlle sepultura, non? Sí, a caza de bruxas, eu penso que hoxe en día segue a existir, claro, é moito máis sutil, de momento, non botedes as campas ao ar, que andan as cousas... Bueno, eu sabes que esa é unha pregunta que a mí me interesa, o sea, pues partindo das teses de Silvia Federici que tú comentaches, non? E partindo, bueno, e que sabemos que aquilo foi unha caza de bruxas, non a única, porque houve moitas cazas de bruxas ao longo da historia, non? É dicir, pois moitos procesos de control social das mulleres para, bueno, pues, levarnos ao sitio onde o sistema nos necesitaba. Si había unha guerra e os homes tiñan que ir para a guerra, entonces aí sí que se nos permitía ir a traballar as fábricas, en canto os homes volvían e recuperaban o seu poder e os seus postos, as mulleres outra vez viñan para casa. Bueno, isto é cíclico na historia, isto é o que defende a historia cíclica, moi cíclica non é circular, non? E o problema é que, ademais, cando xa se empeza a conseguir, é que o tema das mulleres sempre está como renuente, non? Volvemos a empezar. Begin to begin. E en donde estamos en este punto, que era a miña pregunta, cal é a caza de bruxas, según a túa opinión, que estamos padecendo neste momento? A miña opinión é dura, sinto. A caza de bruxas hoxe en día segue a existir, dun xeito, insisto, moito máis sutil e tamén agresivo e degradante, ás veces, admitido por unha sociedade cada vez máis pragmática, menos formada, e cun interese por normalizar de novo o papel da muller nesa sociedade. Eu estes días atrás estaba un pouco espantada, comentábamolo antes, porque mulleres, que dos homes non é que me o espere, por suposto que eu non quero esperar nada de ninguén, non? Pero, bueno, xa sabemos que van defender en todo caso o tipo que asesina a súa muller, bueno, mira ti, desde logo unha taberna, pois era un tipo moi salado, moi bo pai, moi bo esposo, moi bo tal. A nós inténtanos sempre dividir. Estamos nunha etapa que o propio feminismo, a cuarta ola, todo iso tan maravilloso, está moi dividida. Está dividida porque, bueno, porque non hai un feminismo, hai moitos feminismos, porque somos moitas mulleres e diferentes. O importante é chegar a acordar o desacordo. A mí pareceme que hai que acordar o desacordo. Na política, en todas as ideoloxías, non? Si é verdade que as feministas seguimos a ser moitas veces insultadas, chámanos feminazis,
insisto que non entendo ese concepto. A mí me gustaría que alguén que nos chama iso, pois que me explicara que significa iso, non? E nin que dicir cando ademais, inda por riba de ser feminista, pois se te ocurre ser lesbiana, por exemplo, ou non tes fillos, ou fillas, e como non tes fillos, pero ti logo non vas ter fillos, ou fillas, ou que pasa aquí? Simplemente, cando propós cambios e mudanzas no ensino, por exemplo, das xeracións máis novas, acusándote de adoutrinamento, porque se ti faz algo no ensino é complicado, porque a ver como o faz, porque entón saen non só a propia administración, que ás veces non é a administración, sino os pais, as nais, de que se está falando aquí, coidado, que se está ensinando. A ver, vamos a tranquilizarnos. Insisto, se non hai referentes, non pode haber melloras no mundo. É imposible, completamente imposible. Sin ánimo de ser agorera ou pesimista, coido que non sumamos forzas e non sumamos sororidade. Se non facemos todo iso, temos moi pouco que facer. A María Soliña, por H ou por B, acusaron a mulleres e homes, veciñas, veciños e amigos e amigas. Cando somos nós as que, convencidas polo patriarcado institucional, nos deixamos convencer de que unha violación ou unha agresión sexual é defendida por mulleres que afirman que a muller provoca esa situación, ou que non denuncia, ou que non toma en conta que os que ten ao lado poidan denunciar. Aí estamos contribuindo a desfacer o traballo de tantas Marías Soliñas e de tantas mulleres que antes de nós fixeron ese empoderamento que teríamos que ternos. Empoderarnos é moi perigoso para o patriarcado, e todas e todos fomos educados nel, no patriarcado. Xa é hora de superalo e de crer en nós mesmas, honrando as bruxas, a todas as Marías Soliñas do mundo. Eu penso que estamos nunha época complicada, polo menos complicada, e que temos que ter moito cuidado. Porque cando a xente cree que, bueno, isto xa non vai volver a pasar nunca máis. Bueno, todos temos recordos do que foi a República e de como pois o divorcio, simplemente, xa non foi na República e terminou a República, golpe de Estado, desfixo todo aquilo. Eso de que non volve a pasar hai que ter moito cuidado, non? Desde o momento que hai homofobia, feminofobia, porque é que hai verdadeiro odio a algunhas de nós, pois témolas de perder, non? Hai que estar aí moi pendentes e moi empoderadas e moi fortes, e apoiarnos todas e todos, porque o mundo sí que ten que ser feminista, o mundo inteiro, non as mulleres, por suposto, pero os homes tamén, o sea que, mentre non sexamos todos feministas, este mundo non pode ir a mellor, é imposible, e María Soliñas vai haber a montóns, porque, insisto, que ao poder non lle interesamos, saindo do tiesto, sacando a cabeza, desfacendo o que estaba perfectamente calculado, o sea, ti tes fillos, crías, coidas, deixate de andar por aí facendo, non, ti fai o que tens que facer, producir, pero producir fillos. E o sistema, ademais, o sistema capitalista, eso explica moi ben Silvia Federici, foi o inventor deste sistema, dese control, non? Ese control que se pretende. E no momento que deixes de ser controlable, eres bruxa. Bueno, hoxe non se di bruxa. Si se di, porque outro día a quen escoitei eu que lle chamou bruxa al chico este, al príncipe Enrique. Non se llama príncipe Enrique, el de Inglaterra. Ese, que dixo de Camila que era bruxa. Sí, dixo que era unha bruxa. Encantoume porque dixo, oye, mira, tú, xa estamos outra vez coas bruxas. Entón, esa connotación, ademais a palabra bruxa ten unha connotación, bueno, a mí encántame, pero é unha connotación tremenda, non? Porque a bruxería, coidado, que te botou mal de ollo, e ten moito coidado con esa, non? O sea, somos uns personaxes... Bueno, eu son moi partidaria de resignificar. Eu E tamén, entonces vamos a ser facer da bruxa. palabra bruxa outra cousa diferente e a liberala desas connotacións negativas da época de María Soliña e de todo o triste episodio da Inquisición, non? Afortunadamente estamos aquí en Cangas, que é un bo exemplo do que é reivindicar a bruxa no espazo público, como temos aquí detrás, non, a escultura dela.
Eu non sei se entre o público hai algunha pregunta, algunha intervención. Bueno, ademais, Cangas, que eu saiba, é un pobo moi reivindicativo. Supoño Sempre. que algo de sangue de bruxa tendes todas e todos, porque sí que é moi reivindicativo. Ese recordo que teño do colexio daquela compañeira miña de Cangas, era unha reivindicación absoluta. Éramos moi pequenas nos anos 70, que non era doado ser reivindicativa naquel intre. E, sin embargo, eu dicía, carai, as de Cangas, que medo, Coidado que... E iso eu supoño que ven un pouquiño tamén que se pode herdar, no ADN se debe de levar. Retomando o que dicías, o que sí que é certo é que, bueno, o patriarcado non nos quere libres, non nos quere fortes e non nos quere unidas. E había moita unión e moita sororidade naqueles aquelarres, non? Que tamén é outra palabra que, bueno, non sei o que está aí no imaginario colectivo cando intentamos pensar no que era o aquelarre, que ao final era unha reunión de mulleres sabias, non? Probablemente, e aí dentro caben moitas cousas, pero seguramente ninguna maléfica, máis alá de que o patriarcado sempre considera maléfico todo o que, bueno, pues o que tira abaixo. Estou recordando, que estaba lendo aí, pero estou recordando que de pequenas, eu cando era pequena, recordo xente, miña nai levou un hábito durante un tempo determinado como promesa de algo, non sei, e non sei se ten algo que ver co San Benito, non? Co San Benito que lle mandaron, non, verdad? Era outra cousa. Son promesas que se fan, si, a miña madriña tamén levaba... Eran de promesa, non? Un hábito horroroso, pero sí. Pero non, ela foi condenada a levar ese hábito e a estar, claro, o San Benito por toda Cangas para arriba e para baixo por saber que era bruxa, non? Era acusada de bruxería. Sí, algo así como que vedes na ilustración que temos aquí no panel. Sí. Algo así era o San Benito, sí. Bueno, volvo a convidar a alguén que, non sei, que o mellor teña algunha anécdota aquí en Cangas, de comentarios, non sei, cos que teñades convivido aquí na vila, e o mellor podedes achegarnos así algunha cousa curiosa. Sí? Agora chegan por aí un micro para que podas intervir. Ben, eu creo que a María Soliña temos que ubicala entre decembro do 1617 e o 1621, que é cando morre, non? Se nace no 1400 ou no 1551 é insignificante, porque realmente María Soliña sucede o suceso a raíz da invasión turco-berberisca, non? A morte de Pedro, a morte de Antón Soliño, a morte de Antón Martínez, e de aí van suceder, eu creo que xuntamos aí dúas historias que, aínda que teñen certo paralelismo, deixan de ser iguais, non semellantes, non? Por unha parte, hai a bruxería en sí, que realmente existe no século XX, aquí hubo bruxas ou hubo bruxos, incluso de titulación, entre aspas, non? Xente que practicaba certas historias. Pero non é o caso nin de María Soliña, nin de Elvira Martínez, nin de Catalina de Iglesia, nin a energúmena, unha monxa que foi declarada a energúmena, e que simplemente, cando chegan a facer certas declaracións, era cando eran sometidas ao torno, non? O sea, cando che reventan as extremidades e a mazazos, pois confesas o que queiran, non? E o fenómeno María Soliña, que falabades tamén de que houve veciños, houve xente que tamén chegou a declarar en contra, era un pouco por os diezmos, era porque, grazas a esa declaración, pois recibía esmola. Claro. Entonces, eso sí que tamén perxudicou a María Soliña, non? Eu creo que
é un fenómeno espectacular, para nada é bruxa, é a bruxa sentimental, non? É a bruxa que se chega a asomar a certos aspectos de demencia, son a raíz de a morte de Pedro Barba, non? E a perda, ela ve como o día 10 de decembro do 1617, aparte de ver como Pedro morre, pois como levan pa unha das barcazas que estaban fondeadas, pois como levan ao seu sobrinho Antonio, non? Entonces, iso é doblemente grave. Esa é aí é onde sufre esos grandes trastornos. É normal, a tolemia dele era normal. A invasión turca aséntase na illa o día 8, o día 9 desembarcan no fondo de a ría, e o día 10 é cando se produce a gran hecatombe aquí en Cangas, non? Grazas pola intervención. Eu teño curiosidade por saber como, bueno, pois... Sí, se escoita. A que se pudese facer un repaso a un dos traballos máis excepcionais, non? Que se fixo sobre María Soliña e algo máis, que é a Inquisición en Galicia de Bernardo Barreiro, que foi un gran ilustrado, e tiene aquí... Sí, eu teño retazos dele no libro. Eu teño aquí... Eu aquí teño retazos dele. Antes dos Améritos. O primeiro Amérito que se encontra, que está no Museo de Tui, foi descoberto por Jesús Casas. Fixo unha publicación que eu presentei aquí con él, e logo tivemos un debate moi enfrentado, porque falábades antes que a justicia, que era a justicia civil, que era distinta, non, que realmente a sustitución torturou foi o Santo Oficio. A Inquisición. Santiago. Antes de ser queimada, precisamente por a... Sí, iso que te digo. Bernardo Barreiro, Brujos e Astrólogos de la Inquisición en Galicia, e el famoso libro de San Cipriano. Queimada non, verdad? Non. No, nunca queimaron. Entendinche iso? No, nunca queimaron. No, o que pasa que debe de morrer, obviamente, por as torturas, barbaridades que sufriu, porque eran brutais. Pero eu tamén son da creencia, ou do que eu coñezo, de que realmente o forte foi a Inquisición en Santiago. Sí. Non te oigo. Sí, hai información. Sí que hai, eu tengo aquí recogida información sobre del todo, proceso. saber si ese primeiro suizo foi feito aquí en Cangas, si se sabe... Sí, era local, Sí. A primeira fase do proceso era local. Por lo tanto, a fase civil facíase aquí. E despois era cando mandaban a Santiago, porque Santiago era o centro da Inquisición en Galicia. Pero a primeira fase era aquí. E sí que hai información, eu teño aquí, bueno, no libro sí que teño... O que é certo que para ir aos calabozos de Santiago xa tiña que salir de aquí cunha acusación, e esa acusación se conseguía con torturas tamén. Ese era o primeiro proceso, o que chamamos civil ou da xustiza ordinaria. Mira, polo que se desprende do interrogatorio feito pola xusticia seglar, que é a daqui, a civil, contra María Soliña pretendía deixar ver, a través das testemunhas, que ela posuía poderes diabólicos. O fiscal, no momento propicio, fará fincapé en saber se unha determinada muller se encontraba entre todas as encausadas nas reunións e no grao de participación. O fiscal fixo ver aos membros da Xunta que María Soliña non era persoa idónea para representar aos membros do corpo eclesiástico na fe católica, e puxo de exemplo para iso a testemuña que dixo:
Observei como tomaba un puño de auga bendita e a meteu pola abertura da raja, lavándose con ela as partes vergoñosas. E por se fose pouco, engadiu, veuna buscar entre as sepulturas, non sabe que era, mais que traía un bulto nun pano e preguntándolle que era, díxolle que procuraba as loas do seu rosario que se lle rompera, aínda que a testemunha non viu tal. O sea, as testemunhas sobre ela, a verdade é que é unha riqueza histórica, porque das outras mulleres que eu traballei neste libriño pequeno, que está dedicado fundamentalmente ao alumnado, pero non sei se chega, porque era para que coñeceran, pois non hai tantas testemunhas, non? Porque, por exemplo, de María Castaña apenas hai un relato moi pequeno no arquivo de Lugo, de María Valteira hai máis, pero isto é unha riqueza tremenda, non? Porque sí que hai todas as testemunhas dela e das outras, porque de Elvira tamén e de Amangallona hai testemunhas, pero directas. Entón, sí que era a xustiza civil preparaba o camiño das torturas que lle facían despois en Santiago a xustiza eclesiástica. Era moi dura a xustiza eclesiástica. Para min era moito máis dura. Sí, e digamos que, bueno, volvendo outra vez ás teses de Silvia Federici, isto era un sistema de control social sobre as mulleres institucionalizado e exemplarizante, é dicir, torturar a unhas poucas para meterlle o medo a todas, non? Para conseguir despois, a través do medo, o control de todas as demais. Sí, saírte do que decíamos antes, non? Saírte do rejo que te pon a vida por ser muller, por lo que decíamos ao principio, non? Que o ser muller, o nacer muller xa ten en si mesmo unha connotación de que ti tes que uns cálculos. Hoxe en día, a xente máis nova, as mulleres máis novas, escoitan eso e podense rir de ti, decir, non te tires que non. Pois sí, perdona, pero sigue sendo, a mellor non no teu caso, pero o mundo está cheo de mulleres que teñen a vida marcada, xa, e se te saes, bueno, non temos máis que pensar en Irán ou pensar en moitas cousas que temos ao redor, non? De como teñen que vivir as mulleres en moitos sitios do mundo e aquí mesmo, porque isto non é nin Madrid, nin París, nin Barcelona, isto somos quen somos, os povos máis pequenos e tal, e se siguen facendo situacións, bueno, pois bastante complicadas, e o que vemos de asasinatos e de todo tipo de cousas, pois é porque seguimos tendo moito medo a rachar, moito medo en xeral como sociedade, a rachar con eso que lle chaman, como lle chaman, tradicións, non? Claro, que ainda por riba, bueno, que como é unha tradición, pero que tradición? Hai tradicións que é interesante cultivar, tomar cocido en carnaval, en Antroido, non? Por exemplo, filloas, pero hai outras tradicións que non se poden estar, hai que evolucionar, non? A min preocúpame un pouco volver atrás. Non tanto por min, si por as miñas fillas, que teño 3, ademais, non se me ocurriu a min cousa mellor que 3 mulleres. Si, é complicado pensar en elas. Eu dicía antes que, bueno, que sinto curiosidade por saber se aquí en Cangas existen, pois non sei, ditos, expresións que envolvan de alguma maneira a figura de María Soliña. Non sei se se usa no repertorio local para algunha cousa ou non está así. Ou está esquecida. Está esquecida. Nin ninguén lembra nada pois das aboas, das bisaboas. Mira, eu os quería preguntar, fai unos 4 anos, en unas jornadas aquí de historia de Cangas, la investigadora Ofelia Rey Castelao en todo momento nomeaba María Soliño, non María Soliña, porque na documentación moderna o topónimo e o apelido é Soliño. Por que nomeáis agora María Soliña, cando esta investigadora no seu libro recalca que é María Soliño? Cal é a vosa resposta? Hai outros tantos investigadores e investigadoras que recalcan todo o contrario. É dicer, non hai unha cousa... Mira, de feito, eu teño recollido tamén no libro que en Cangas, naquel intre, non existía o apelido Soliño. Sí, nunha aldea de cerca, pero non en Cangas. E, polo tanto, bueno, un pouco, eu emocionalmente escollín María Soliña emocionalmente por Celso Emilio Ferreiro. Sinceramente, recoñezo que eu detenteime por eso, non? Porque
significoume máis Soliña, bueno, apetecíame máis. E como está recoñecida, por iso digo que non é, eu sei quen é Ofelia, porque ademais foi compañeira, pero podeste de tentar, non te digo que non, pero non é exacto, que é imposible que fora Soliña, que fora Soliño, non. Bueno, pues, de feito, preguntei yo antes ás de Cangas, porque a ver se eu estaba equivocada e resulta que todo o mundo decía María Soliño. Teño entendido, polo que teño recollido, que non existía ese apelido aquí, no século XVII. Si, unha aldea próxima ou un cercanías, que aquí non. De todos xeitos, eu insisto, e aclaro no libro, na segunda edición, si que aclaraba que eu detenteime por Soliña emocionalmente, porque a min me producía emocionalmente moitísimo máis candor, incluso chamarlle María Soliña. Teóricamente, na documentación que se conserva sobre ela, a fórmula que máis se emprega é Soliña. Non quere isto dicir nin probar nada, é simplemente unha cuestión estatística. Pero, bueno, en calquera caso, pois, supoño que é unha evolución histórica e que cada quen pode escoller a fórmula. Hai libros, cousas dela que falan de Soliño e libros que falan de Soliña. Eu todo o material que atopei, a verdade, atopei Soliña. Creo que en algunha cousa vin Soliño. Pero... Esa investigación de Bernardo Barreiro dá tres opcións. María Soliña, María Soliño ou María de Isolino. De Isolino, sí. Sí, hai varias opcións. Pero vamos, son todas delas acertadas. En principio non é que haxa unha soa que digas ten que ser esta, non. Bueno, calquera delas sí que sirven. Eu insisto, para min foi desde o punto de vista emocional. Bueno, apeteceume máis chamarlle Soliña porque debemos de pasar fatal, a pobre. Sí. Foi un 90% mulleres. Sí. Porque bruxos... Bueno, eles tamén, porque por outro tipo de cuestións, non? Supoño por anatemas ou por faltas con respecto á religiosidade, pero fundamentalmente as mulleres eran, o sea, o tema da bruxería, como é un tema entre o medievo e a Idade Moderna, porque a xente cree que as bruxas sobre todo eran o medievo, e máis tirando para a Idade Moderna, século XVI, XVII. E aí, bueno, o tema da bruxería era moi interesante, non? Apetecíalle moito. E, por suposto, as bruxas somos nós. Eso, as histéricas, as malas, as do demo, as que temos relacións co demo, as que... Todos esos... Había unha persecución específica a persoas con menos poder, o sea, debilitadas, como sí, era o caso claro. de Soliño. Claro, pero a debilidade, donde... Había máis mulleres. Claro, pero onde sitúan a debilidade? Nos cartos, nas posesións, non na fortaleza física, porque ao mellor María Soliña tiña máis fortaleza que sabe Dios, pero que é todo sempre o mesmo. Estamos falando de cartos, de diñeiro, de propiedades, de intereses, e o sexo débil. De mulleres poderosas tamén en canto á sabiduría, non? Estamos falando tamén de moitas mulleres que tiñan control sobre o seu corpo, non control sobre a reproducción, por exemplo, iso que facía as poderosas. Miguel Servet tamén, porque descubriu a circulación pulmonar do sangue, non? Entón, Miguel Servet, mira tú que barbaridade, ou Galileo Galilei, claro, sí que houbo homes, pero a meirande parte, sobre todo, se busca na debilidade das mulleres, claro, ou a suposta debilidade. Debilidade non digo porque algo... Sí. Eran mulleres maiores, claro. moi novas, o sea, que tiñan riqueza... Sí, por eso, ao principio, eso de repente, son todas bruxas, claro, é que é moi curioso, non? Que unha muller de 66 anos, que cando empeza en 1617 todo o proceso, unha muller que foi, pois iso, salgadeira, traballadora, non sei canto, nai, non sei canto, e de repente é bruxa. E con ela, pois todas o resto das demais, as 7 ou 8 que había por Adán, todas bruxas. Dices, bueno, non sei, le dio un pallá. Como te podes volver ti 65 anos de tua vida non fuste bruxa e de repente eres bruxa. Bueno, hai un interese por detrás forte de ademais o que decía antes Marián, é simplificador. Cuidadito que estás facendo, porque mira o que lle pasa ás bruxas.
Entón, ti ten moito cuidado de non facer o mesmo. É unha maneira tamén que a Igrexa católica en Occidente practicou durante moitos séculos, non? Co pecado, co mal, con ese temor, non? Aquel temor de Deus que imbuían e te dicían que parece que foi do século pasado, pero bueno, o século pasado é porque eu nací no 1953, pero que me refiro que ás veces dices, bueno, as cosas non mudaron, sí, mudaron moito, afortunadamente. Por eso temos medo de que involucionen, porque claro que mudaron. Dende que nós nacimos, a miña xeneración e algunhas xeneracións venideiras, non, despois de min, ata agora claro que mudou. Pero a Igrexa ten unha fortaleza aínda preocupante, moi preocupante. Con respecto a túa pregunta, tamén se comenta que, bueno, había unha certa perversión con tintes sexuais, porque de feito unha das primeiras cousas que as obrigaban a facer era espirse. Imaginade, pois, no caso de María Soliña, unha muller cerca dos 70 anos, que ser obrigada a espirse diante dun grupo de homes e con, bueno, pois, agora é algo obviamente vexatorio para calquera e nun momento non con bueno, pois con unha mentalidade como a do século XVII, pois imaginamos. E sobre todo por idade tamén, por lo que decíamos, porque claro, inda que fora nova sería o mesmo, pero claro, unha muller de 66 anos que de repente non só te acusen de bruxa, sino que te manden espirte, que te manden facer, que, bueno, que tuvo que ser unha... Para elas, eso simplemente era unha tortura para elas, non? E ademais, como se fala delas, non? De barbaridades que se soldaban, de lavarse con auga bendita, raja, que te dices, pero que dices? Pero como se poden dicir estas cousas, non? Pois sí, tiñan unha imaginación calenturienta para falar das bruxas tremenda. Ela chega a recoñecer que se deitou co diaño porque non lle queda máis outra. Claro, chega un momento que, bueno, teño que dicir isto, pois veña xa, e que me deixen en paz. E supoño que despois de todo iso, pois claro que morre pois como morren tantos nas cárceles sin saber por qué, pois morren de fame, morren de sede, morren de torturas, morren... Ela morreu, supoño. Non hai nin corpo, nin acta de defunción, siquera, que se hai actas de defunción de outras persoas, pero dela non. Ou por lo menos non se atopou. Perdón? Si se chegou a ver co San Benito. Sí, co San Benito, sí, andaba por Cangas. Ela foi castigada, o primeiro ano foi castigada a estar co San Benito paseando por Cangas para que a viera todo o mundo a rexeitara e a insultara e fora despreciada, claro, porque era unha maneira de ensiñar esa exemplificación xa a partir de aí, de ves o que te pode pasar, non? De entrada, que eso fixeron con Doña Urraca tamén. Paseo ao San Benito, que é como a penitencia, e por outro lado pensemos que morreu no tormento. É algo que non sabe. Que ele está comentando que lle parece contradictorio que por un lado saibamos que foi obrigada a pasearse co San Benito e que por outro lado, bueno, pois imaginamos que poida ter morrido a consecuencia... Non, a morte non está certificada, non, en absoluto. Se imagina que... Si están certificados o que te acabo de ler, moitos dos testemunhas que hai dela, de xente que fala dela, ela mesma que fala de eso diante da Inquisición, dicindo que está eso, que se deitou co diaño, que tal, pero a morte como tal certificada de decir morreu, non, iso non existe. Ese certificado non existe. Nin cando, nin onde, nin por qué. Pero, bueno, da documentación que existe sí que se pensa que quedou bastante tocada de aquel proceso coa idade que tiña, ademais, non? Bueno, pois non sei se hai por aí algunha intervención máis. E se non, pois imos rematando. Grazas, Guillermina, por axudarnos a
entender mellor o que lle pasou a María Soliña. Moitas grazas a vos. Grazas tamén ao Concello de Cangas por cedernos xenerosamente este espazo. Grazas á cidadanía da vila por acollernos. Lembrade que a partir de mañá xa podedes escoitar o podcast e tamén acceder á información do roteiro autoguiado a quen lle apeteza na web da Deputación de Pontevedra. Foi un placer compartir esta tarde aquí con vos. Convídovos, se vos apetece, a participar no próximo faladoiro, que será en febreiro, o 27 de febreiro, en Sanxenxo, onde presentaremos a segunda protagonista da colección, que é Elisa Patiño, a muller paxaro, unha pioneira da aviación, da que nos vai falar Milagros Bará, e que estou segura de que vos vai sorprender. Boa tarde e grazas por vir. Moitas grazas. Sí, desculpade, esquecía que aquí, a saída na mesa, tedes axendas, unhas maravillosas axendas, donde vades encontrar información das 12 mulleres que compoñen esta colección. E se queredes, podedes coller unha. Gracias.